¿Sale reforzada la figura de Donald Trump tras los acuerdos de paz en Oriente Próximo? ¿Será posible una paz duradera tras 67.000 muertos? ¿Tiene algún significado su cordial saludo con Pedro Sánchez? Y ya en casa, ¿sabía usted que el primer contacto con el alcohol y los cigarrillos es cada vez menor y que el vapeo se está imponiendo al tabaco entre los menores ourensanos? ¿Sabía usted que los participantes que construyeron los Mayos siguen sin percibir la ayuda de 400 euros por participación 5 meses después debido a la morosidad del Concello? Las preguntas que usted se hace cada mañana también nos las hacemos aquí. Las respuestas en 15 segundos arrancan Portada. Buenos días, señoras y señores. Hoy martes 14 de octubre iniciamos el programa 2466 de En Portada y lo hacemos con la intención de responder a las cuestiones antes formuladas. Para ello contamos con tres invitados de primera línea, pero antes, como es habitual, repasamos la portada de La Región, cuyo titular principal coincide con el primer tema de debate de este programa. Dice así: el final de la pesadilla. Hamás liberó a los 20 rehenes que seguían con vida tras 738 días de cautiverio. Trump impone la paz y marca la hoja de ruta para Oriente Próximo. Hemos logrado cosas que parecían impensables, sentenció el dirigente americano. El diario también informa del plan para urbanizar a Farisha, el cual incluye un centro comercial y 575 viviendas. Ya en páginas interiores, La Región asegura que las ayudas de los Mayos este año siguen sin abonarse. Grupos de participantes confirman que no cobraron los 400 euros del Concello. Para analizar estos asuntos, contamos con la responsable de Vox en Ourense, María Jesús Fernández. Bienvenida, María Jesús. Buenos días, muchas gracias. Tamén contamos co xornalista e colaborador de La Región, Lalo Pavón. Benvido, Lalo. Ben hallado. E tamén contamos con outro analista e colaborador de Televiño, Julio Álvarez. Benvido, Julio. Moitas grazas, encantado de estar aquí. Sin máis dilación, arrancamos con el primer tema del día. Más de 20 líderes internacionales se reunieron ayer en Egipto en una ceremonia encabezada por Donald Trump, a la que no asistieron ni Israel ni Hamás, pero sí estaban Jordania, Francia, España o la Autoridad Palestina. El pasado 7 de octubre finalizó un conflicto en Oriente Próximo después de que se cumplieran 2 años del asesinato de Hamás a 1.200 personas y el secuestro a otras 251. A partir de esa fecha y ese hecho, Israel comenzó una ofensiva que dio lugar a la muerte de 67.000 palestinos, la mayoría civiles. Ahora se abre un periodo nuevo de la mano del presidente de Estados Unidos, Donald Trump. María Jesús. Pues sí, ha costado muchos muertos, pero estoy segura de que esto es un punto de inflexión, efectivamente, pero esto no va a terminar mientras jamás no desaparezca, y lo estamos viendo, que tras la entrega de los rehenes que tenían en mano de Hamás, que han pasado penurias durante estos 2 años, ellos ya están otra vez en guerrillas, ¿no? con sus contrarios. Guerrillas que están produciendo muertos palestinos sobre los que no escuchamos absolutamente nada, ¿no? A todas estas agrupaciones. Me parece un poco coherente. Yo creo que en todo esto, que una guerra siempre es horrible, ¿no? Pero creo que ha sido un negocio para muchos, ha sido una gran obra de ingeniería social, el hecho de de la flotilla, ahora ya no hay hambruna, ahora ya no hay flotilla, ahora ya no hay genocidio, ¿no? O sea, de repente todo el país, o sea, todo el planeta utilizaba la palabra genocidio, ¿no? Yo coincido en que es una obra de ingeniería, una obra de ingeniería social, porque ahora mismo, en estos momentos, sigue muriendo absolutamente por lo mismo, siguen siendo palestinos también, y estamos en boca callada. No por ello dejo de celebrar el parón, ¿no?, de esta guerra, que eran 2 años, como has dicho, se han cumplido el día 7, tras ese atentado de Hamás en ese festival cercano a la Franja de Gaza. Toda esa gente, todas esas mujeres que han violado, todos esos niños, sobre esos no se han dicho nada, ¿no? Y sí, ha estado presente España, ha estado presente Pedro Sánchez sin una invitación expresa, pero ahí ha estado. Y bueno, con un saludo que ha dado la vuelta al mundo, ¿no?, del presidente Trump, para analizar porque España ha asistido enemistada con Estados Unidos, enemistada con Israel, ¿no? Y felicitado en más de 4 ocasiones por el grupo terrorista Hamas. Lalo. Bueno, pois eu saludo a esta paz incipiente. O que pasa é que non me sinto imbuído desa euforia colectiva que parece dominar o escenario. E xa me gustaría, pero non creo en ningún dos actores, nin dos principales nin dos secundarios. Non creo en Trump, non creo en Hamás e non creo en Israel. No sionismo, máis que en Israel, as generalidades hai que matizalas, non? Pero non creo nas bondades de tal, porque o que se fixo o día 7 ou o día 8, non sei cando foi, púdose haber feito ao terceiro día de haber empezado. Porque si a cuestión é que Trump lle impón a Netanyahu para xa, xa lle pudo facer o terceiro día, porque sin o apoio de Estados Unidos o goberno israelí non era capaz de soster este duelo, non? Bueno, pois será que ahora están maduros os intereses que se persiguen detrás de todo esto, porque todo esto non é unha aposta pola paz así para que os gazatíes sexan felices. Non, porque mataron a 70.000 e 2 millóns están damnificados. O sea, toda a población de Gaza máis outra porción de Palestina, os que non morreron, outra porción moi grande están sin absolutamente nada, o país a zona derruída, e son damnificados de verdade. Non houbo unha preocupación maior hasta ahora. Así é que eu, que xa vou tendo unha edad de credulidade ando xusto, pois non me creo nesta paz duradeira e que nos promete, en fin, que o Edén volva aos seus oríxenes naquela zona do mundo. Pero bueno, si non hai tiros, se non hai asesinatos, se non hai tal, pois estará ben, non? Julio. Bueno, eu penso que, bueno, podemos analizar o fenómeno de... Oye, espera, déxame eso. Debo dicir que mientras os bombardeos andaban dun lado pa outro todo este tempo, do primeiro que se falou é da posibilidades de un macro resort en toda Gaza, cousas por o estilo, non? O sea que non se estaba pensando nos gazatíes, sino en outras historias. O mismo que ahora impón a paz. Sí, sí, eu decía que eu creo que este proceso, todo o proceso de guerra, de exterminio, ao que asistimos en directo, conculcando todo tipo de convencións internacionais, de convenios humanos, de dereitos humanos, é imposible que con todo esto, sobre eso se poda construir ningún tipo de paz. Hai un refrán xa moi vello que dice siembra vientos que recogerás tempestades, non? Non sei, a pregunta, voume centrar un pouco máis nesto, era si sale reforzado Trump con esta operación, non? Eu creo que o que necesitaba Trump era unha operación de imaxe, de xerif do mundo, pero sustentado, non no que dice, non no que fai, senón nun cónclave donde se escenificara que o xerif do mundo se chama Donald Trump e que o método é, si non aceptas as miñas condicións, pois vou con todo o meu poder a impoñelas, non? É dicir, eu creo que se impón un modelo do que habíamos feito os primeiros pinitos que eu creo que a gran parte da humanidade nos reconfortaba, que eran grandes pactos, limitacións de armamento, convenios de dereitos humanos e demais, e ahora mesmo non hai dereito internacional. Netanyahu está, vamos, está pendiente de que eu creo que algunha vez será xulgado por un tribunal de xustiza, non? Sobre esa base. Teño dúbidas. Bueno, vamos a ver. Sí, o mundo, sí. Este mundo é tan incerto. Pode cambiar o escenario. É tan incerto que mañá pode pasar todo o contrario do que acaba de pasar ahora. O sea, nos movemos en un escenario tan de arenas movedizas que solo o pau é tente teso, que decimos por aquí, é o que vale. Entón, o pau é tente teso, bueno, de momento China está aí. Eu creo que, ademais, outra consecuencia é que Europa non tuvo unha posición común, clara, definida sobre este proceso, e que Pedro Sánchez, que intentou fixar unha posición, non foi, digamos, foi moi aplaudido a niveles secundarios ou a niveles terciarios por moita parte da población, porque estaba defendendo precisamente esa cultura da que viñamos, non? Da cultura dos grandes pactos internacionais, da cultura do convenio por riba da forza. E o que quedou ahora sembrado é que aquí non hai lei. O que hai, o que ten forza, impón o seu criterio. Sexa en Gaza, sexa en Cisjordania, sexa en Palestina ou sexa en Indochina, é igual. En función dos intereses económicos das macropotencias, pois se vai a facer, o resultado vai a ser o resultado do que se plantexe e se resolva aí, non? Paz duradera para nada, é dicir, estamos en conflicto, hai un acordo de alto al fuego, digamos, non? Pero, bueno, un escenario terrible para a humanidade, terrible. María Jesús, ¿tú cómo interpretas la foto de Trump y Pedro Sánchez? Complicado. Es un hombre complicado para meterse en su cabeza, ¿no? Pero bueno, las disputas y los mensajes a ambos lados del Atlántico son conocidos, ¿no? Hemos hablado la semana pasada y esta empresa que no se ha dicho de una manera formal, ¿no? Pero sí, esa amenaza de Estados Unidos hacia España de salir de la OTAN, ¿no? Por no subir ese 5%. Las declaraciones de Pedro Sánchez, los amigos de Pedro Sánchez, bueno, pues yo creo que es un apretón de pronto nos vemos, ¿no? Yo lo veo más como una cierta amenaza, de alguna manera, que cordialidad, como se quiere transmitir en muchos medios. Pero bueno, las imágenes, lo que era el tono y tal, incluso parecía que estaban... Bueno, el tono, lo que se veía en las Sí, se apreciaba, sí. Bueno, la mano no se la soltaba. Claro. Eu non lle concedo así gran relevancia a ese saúdo. Hubo outros non sei cuantos, uns dun xeito e outros de outro. Tampouco son eu experto na interpretación xestual, pero indo así un pouco máis ao fondo,. Eu creo que Pedro Sánchez non vai a pasar á historia como un estadista de primeiro nivel, porque tampouco tuvo a oportunidade de estar nese escenario. Trump vai pasar á historia, pero houbera feito algo non en Gaza. Vai a pasar á historia, pero, en fin, non dos líderes a venerar. Ou sexa que, bueno, é un xesto, é unha tal. Eu non xa dixen antes, non creo na paz, gustaríame equivocarme. E ademais apuntalo a idea. A paz veu agora porque el, probablemente o seu entorno económico, que vai máis alá de Estados Unidos, pois decidiron que había que parar porque xa estaba bastante destruída Gaza e, bueno, sobre as ruínas os gazatíes xa aceptan casi cualquier cousa, outra distinto é Hamás, pero os gazatíes con que paren os tiros xa se sinten felices vimos as reaccións, o sea que son entendibles desde o punto de vista humano. Pero a cuestión é que eles xa alcanzaron os obxectivos, os opresores xa alcanzaron os obxectivos que pretendían. Esa misma capacidade de parar un xenocidio, de parar ese drama humano que estuvemos vivindo durante 2 anos, podríase haber feito en Ucrania, que é un país invadido exactamente igual que Gaza, que se lle quitou o territorio o Donbass en 2014, siguen ahora pelexando por el, e aínda máis, é que Putin quere anexionar sin dúbida alguna, e aínda me queda a cousa de si triunfa aí, de si non despois lle entra a fiebre por arrimarse a outro lado, a outro país do lado. Bueno, aí non se está facendo absolutamente nada, non? Así é que eu de credibilidade nestas cousas ando floxo. Julio, pero foi unha foto buscada por España ou non lles quedou máis remedio que salir aí por unha cuestión de protocolo? Bueno, eu creo que era a foto esperada. Esa foto... Ah, sí, claro, eso é esa evidente, foto... pero trascendencia histórica. Ese é o tema. O tema é que representaba a foto, non? Bueno, discrepamos porque quedou patente nos días anteriores e nos meses anteriores. España discrepa na posición do seu goberno sobre esa exixencia numantina de 5% de PIB pa OTAN, non? Pa gasto militar. Discrepamos, amago con facer algo que non podo facer, que é expulsarte da Organización de Nacións Unidas, Da OTAN, da OTAN, perdón, e nos damos a man, porque estamos aí en posicións contrapostas e dispostos a pelear cada un na súa posición. En que medida Trump vai a ceder ou a flexibilizar a súa postura sobre a súa exixencia? Non o sabemos. En que medida o goberno español vai a facer un maior esforzo para incrementar a aportación económica a OTAN en forma de... Pois tampouco sabemos. Un goberno con moitas carencias nese senso, porque non ten presupostos, ten... Claro, pero é que estamos... E con moitas limitacións económicas, porque xa temos un partido Sumar que non claro acepta, o sea, ten moitas carencias nese, claro, incluso pero... para cumplir sí, esa pero tampouco o Trump ten capacidade para imporse a todos os países da OTAN e imporlle unha determinada contribución, porque armar lío con España ou con un país tal, pois, bueno, pódelle ser soportable a corto e medio plazo, pero armar un lío xeral ca Unión Europea e máis alá aínda ca OTAN, son palabras maiores, porque hai un primeiro porque xa suman unha colectividade respetable, e segundo porque hai Rusia non tanto, pero hai un terceiro actor que está mirando así tal, que é China. E eso funcionará na medida en que China lle vaya ben. China non vai a soportar que Trump se faga o dono do mundo realmente. Bueno, vamos a recuperar la mirada, vamos a volver a casa. Hoy publica La Región que los mayos, los participantes de los mayos, de la fiesta de los mayos, aún siguen sin cobrar los 400 euros que les corresponden por el concello. ¿Qué te parece esto, María Jesús? Pues bueno, es una más. No es ninguna novedad dentro de este ayuntamiento, quiero decir, lo de los mayos es algo más, lo hemos vivido pues con funcionarios del ayuntamiento, lo estamos viviendo con empresas, ¿no?, que surten al ayuntamiento. Es el día a día de este ayuntamiento, la demora en los pagos, pero bueno, es verdad que este alcalde amenazado, ¿no?, con una cuestión de confianza en un pleno extraordinario el próximo jueves para esa aprobación. Bueno, claro, de repente nos encontramos con 2,5 millones en cosas muy diversas, ¿no? Pasamos desde festividades, ayudas sociales. Bueno, pues creo que la administración no es lo suyo, ¿no? La administración de los caudales públicos no es exactamente lo que caracteriza a este alcalde, o al menos la buena administración. Lalo. Bueno, pois eu, apelando outra vez á miña escasa credibilidade ou credulidade en moitas cousas, pois non sei <laughs> que esperan os veciños que lles deben, si poden esperar a outra cousa, si non lle paga a ninguén, por que che vai a pagar a ti? Eu creo que é meridianamente nítido, non? Bueno, pois non, e a continuación xa, que porque eso trascende a xente que terían que ter cobrado en tempo e forma, que ademais anúncianse axudas para presentarse a un determinado evento, logo hai que pagalo, non? Entonces teñen todo o dereito a queixarse e a estar molestos. Pero a realidade imponse, e é que el non paga a nadie. E entonces hai que ir elevar a cousa. Había os que xa temos unha idade, Julio acordarase, Xaime non sei, María Jesús seguro que non, na negociación do Estatuto de Galicia houbo algunha afrenta e chegouse a falar do Pacto da Vergoña, non? Así bueno, está na historia por aí. Isto é a Corporación da Vergoña. Porque o alcalde como é, el fai e desfai ao seu gusto, pero os demais que están alí non se lles ve excesivamente preocupados, agás algunha manifestación verbal, pero sin consecuencias. Porque eu pregúntome, si o alcalde fai o que fai, e todos parece que existe xeral coincidencia en que en fin, a administración é atrabiliaria e de dudosa legalidade en moitos casos. Si eso ocurre, e o sabemos todos, non sei por que se lle aproban pola vía activa ou pola vía pasiva as modificacións de crédito para que el poida seguir facendo o mismo. Porque é o que fai, el fai o mismo. E ese argumento falaz de que é pa que non sufra a cidadanía é unha falacia, é mentira. Porque non lles paga aos que lles debe. E ademais, os únicos que cobran aquí son as charangas, as orquestas, os tal, e ademais habría que afinar un pouco máis ese tal, a ver cuántos cobran desas orquestas. Julio. Bueno, eu non me creo que sexa adivino, pero te digo isto porque creo que era fácil prever no inicio da legislatura, cando se van conformando as negociacións para a toma de posesión do novo alcalde, era fácil de ver que este alcalde iba a chegar ao final do seu mandato. No, vai chegar máis alá. Bueno, ben, eu vexo hasta aí, xa despois xa veremos, pero neste mismo plató eu afirmei que non habría moción de censura porque non depende do que pase no Concello de Ourense, depende dos equilibrios políticos na Deputación Provincial. Entonces, o PP quere dar unha imagen que non se corresponde coa realidade, fai fintas á esquerda e á dereita, digo á esquerda e á dereita non no sentido político, sino hoxe nun sentido, decía Pavón, é que o PP acaba de suscribir modificacións de crédito importantes fai apenas unhos días. No, e os outros absteñerse. Bueno, quero dicir que a posición máis complicada desde o punto de vista político é a do PP, porque quere manter a toda costa a Diputación e quere manter a imaxe de que non aproba a xestión de Jácome. Claro, non aproba a xestión de Jácome, pero está dándolle oxíxeno día tras día. E con unha improvisación brutal desde o punto de vista orzamentario, dunha improvisación total. É dicir, as modificacións de crédito están á orde do día, o sea, constantemente modificacións de crédito. Del utiliza a súa estrategia para levar o gato á agua, non? E efectivamente o vai conseguindo. E amenaza con esto, con generar unha crise na Deputación, amenaza con unha moción de confianza, amenaza con todos os recursos que ten ao seu alcance, sabendo, tendo a absoluta convicción de que o PP nunca o vai a soltar, por moito que amague con que o vai a soltar, porque deses pactos depende Sí, pero a supervivencia. Esa estabilidade, Julio, pode a garantir o PSOE. O statu quo, ahora mismo, pode o garantir o PSOE, pero ca gorra. O sea que hai máis actores co Partido Popular. Sí, pero quero dicir os principales actores. Por interés. Por interés obvio que de la Diputación, pero yo creo que es un juego está, mantenido entre ellos de vamos a hacernos pupa, pero sin llegar a hacernos sangre, ¿no? Claro. Es un pacto que tienen entre ellos, pero también es verdad lo que decía Pavón, que el hecho de que, vamos a ver, está haciendo todo esto, estamos criticando todo esto, pero ¿qué oposición real hay dentro del pleno del ayuntamiento? Porque no vemos una... Porque él sigue haciendo lo suyo y no pasa nada, no pasa absolutamente nada. Por eso que en esa bola de cristal que decías, bueno, la mía llega hasta ahí, pues yo me avanzaría un poco más. Es que con la oposición que este hombre tiene, yo creo que va a llegar mucho más allá del cuarto domingo de mayo del 2027, o sea, lo tengo todo claro. Todo apunta a eso. Pero, e ademais é o argumento utilizado cuando se dá gasolina nas modificacións de crédito é unha cousa, en fin, falsa, porque é dicir, no, é en beneficio da cidadanía. O beneficio da cidadanía será que este señor non esté. Sí, pero hai unha maioría de ciudadanos no, que votan, No. que votan, Evidentemente. que votan. Aí sí que eu estou de acordo en que máis alá da posición que se escenifica nos plenos e nas comisións e diante dos medios de información, máis alá deso, os partidos políticos deberían estar moito máis conectados coa realidade política e social da cidade e facer un traballo de fondo que mine ese apoio, pois ese apoio que está tendo. Empecemos polo principio, claro. Poñámonos de acordo. Pero claro, eso exixe unhos partidos políticos moi organizados, moi collamos as rendas da situación e revirtamos o estado actual. Pero por que chegou Jácome a ser alcalde? Porque estamos falando do mesmo, estamos falando da mesma raíz, porque Jácome chega á alcaldía, empeza con un, me parece que na primeira ocasión que alcanza representación no concello é con un concelleiro, me parece que pasa a tres na seguinte legislatura e sigue subindo en intención de voto. E os partidos, os outros partidos do arco aquí municipal, asisten a ese crecemento espectacular en voto, en confianza e demais, sin dar unha resposta clara a esa situación. É dicir, era previsible que Jácome chegara ao poder. E, sin embargo, non son capaces, non teñen forza suficiente. Non sei se se perden moito nas liortas internas ou pouco, ou en distraccións de outro tipo, pero a realidade é que Jácome, el solo, porque tampouco ten un equipo, ou non tiña un equipo, eran, en fin, os gérmenes, sí. É capaz, no, el é o xeneral, xa, é capaz de doblegar toda unha serie de estructuras políticas con unha larga traxectoria política. Claro, pero E non só chegar ao poder, sino, tal como apuntades, que eu non o suscribo, se nos queda prorrogarse no... Julio, se nos queda el tema de la droga. Yo quería tocar el tema de la droga, del radiografía de la droga en la ciudad a raíz del reportaje publicado el pasado domingo por La Región, titulado Droga en Ourense, se consume más de lo imaginable, gente impensable. Pero no puede ser porque el tiempo se nos va. Entonces quería, para despedir el programa, que hicierais una reflexión, bien sea del tema de Trump, bien sea del tema de los mayos, de lo que queráis, que son los dos temas que nos ha dado tiempo a tocar. María Jesús. Bueno, pues yo me voy al tema principal, ¿no? Me gustaría también pensar que esto es una paz duradera, ¿no? Que llevamos cientos, incluso más de 1000 años esperando por ella. No creo en esta paz, creo que es una escenificación en un momento determinado clave que por un interés, pero también creo que, y lo vuelvo a repetir, lo he dicho antes, que mientras Hamás siga ahí, esto no va a haber una tregua real. Lalo. Pois o da droga é un asunto, en fin, mollar en na nosa vivencia. É certo que agora non causa tanta espectacularidade como hai anos, porque a heroína, que era a que dá a imaxen esa que nos descarna e tal, non está tan visible, pero hai outras sustancias que están provocando daños seguramente irreparables. Eu invito a, en fin, a sociedade, a calquera que nos este vendo, que pregunten en Proxecto Home, que profundicen si queren saber en qué grado estamos, porque allí dan información de primeirísima mau e actualizadísima. Julio. Bueno, eu quería transmitir que a min déixame moi mal corpo todo isto, non? O que sucedeu, o que está sucedendo en Oriente Próximo. Creo que a maioría de xente razonable que hai en todas as partes do mundo, este conflito nos deixa emocionalmente tocados e ademais sin un atisbo de que avancemos por a senda axeitada. É dicir, a senda dos dereitos humanos, do respeto, do diálogo, da cordialidade, dos equilibrios tamén. Non, aquí imponse o poder puro e duro que neste momento representa Donald Trump. Hasta aquí en Portada. No olviden que pueden seguir minuto a minuto lo que sucede en nuestra ciudad y en nuestra provincia a través de la web de La Región, laregion.es. Les espero aquí mañana a las 11:30 horas. Muchas gracias por seguirnos.